Hola, bo día. Estamos en No Calamos Radio Castro. Estamos con Xiara, unha traballadora de Cruz Vermella. Hoxe veu ao Castro Alobre para hablar das persoas refuxiadas. E agora vamos a hacerle unas preguntas e moitas gracias por estar aquí. Moitas gracias a vos por invitarme a vosa radio, moi contenta e veña con ganas de escoitar esas preguntas. O día 20 é o Día Mundial das Persoas Refuxiadas. Podes explicarnos a diferencia entre persoas refuxiadas e persoas inmigrantes? Pois mira, as persoas inmigrantes son persoas que saen dos seus países de orixe e chegan a outros países, pois, por exemplo, aquí ao noso país, a España, para buscar un futuro mellor, vale? Xa sexa, pois, por condicións económicas ou porque o mellor no seu país pois non pode acceder aos estudios que quere facer, e despois as persoas refuxiadas teñen a diferencia de que realmente escapan, fuxen do seu país de orixe porque si permanecen no seu país, a súa vida corre peligro, vale? Xa sexa pois pola súa orientación política, pola súa orientación sexual, pois porque no seu país actualmente hai un conflito bélico, vale? É dicir, si se quedan, si permanecen no seu país, a súa vida pois corre peligro. Desde Cruz Vermella, como axudades ás persoas refuxiadas? Pois en Cruz Vermella temos actualmente pois un programa no que apoiamos estas persoas refuxiadas e o que facemos é pois entran nun programa de acollida e os acompañamos nese procedemento, nese proceso, dende que chegan aquí ata que son, pois por así dicilo, económicamente independentes, vale? Que facemos en todo ese procedemento? Pois, ademais de cubrir as súas necesidades básicas, pois acompañámolos en trámites que para nós son moi sinxelos, pois a facer un empadronamento, a solicitar unha conta bancaria, pois cousas que para nós son do día a día, pois nós acompañamos nese proceso, hasta que ao final pois xa consiguen os seus propios medios e os seus coñecementos para pois ser persoas independentes e facer a súa vida. Chegan moitos refuxiados adolescentes? Pois nós no noso caso, en Vilagarcía ou en Cruz Vermella de Vilagarcía do Salnés, as nosas familias soen ser adultos ou adultos con fillos. Entón é verdade que eu atendo máis a persoas adultas, pero sí que hai un número bastante alto de menores de idade, pero neste caso, no meu caso en concreto, teño máis adultos. E nós, como adolescentes, como podemos axudar? Moi ben, esta pregunta gustoume moito. Vós tendes un papel, todas as persoas da sociedade temos un papel importante, vale? Pero vós, como adolescentes, como alumnado, tendes pois nas vosas mans unha axuda bastante importante. Por exemplo, pois, cando chegan persoas que veñen de outros lugares ao vosso instituto, o primeiro é apoialas, vale? Preguntarlles que se necesitan algo, ao mellor non o necesitan, pero sempre ir xunto destas persoas e preguntarlles si queren o voso apoio. Despois, informarnos, vale? Tamén temos que informarnos e coñecer a realidade destas persoas refuxiadas e para iso, pois, xa que utilizades as redes sociais, que os sei eu, para moitas outras cousas, pois tamén as podedes utilizar para ver cal é a realidade destas persoas, vale? Informar as vosas familias, ao final vos estades no cole e tendes estas situacións diante de vosa, vale? Ás veces as vosas familias non chegan a estas situacións e simplemente teñen información que reciben da tele ou da prensa, vos sodes uns bons axentes para contarlle a realidade. E despois é unha cousa moi importante e que eu vos animo a todas e a todos, que é o voluntariado, vale? Por exemplo, en Cruz Vermella temos persoas voluntarias que apoian a todas estas persoas refuxiadas e a todas as outras persoas que temos outros proxectos pois facendo actividades, acompañando estas persoas, axudándoles. Entón, eu invito-vos a todas e a todos que vos animedes a facer voluntariado. A partir de idade se podes ser voluntaria? Pois mirade, pode ser voluntaria a partir dos 14 anos, vale? Dos 14 hasta os 18 podedes, sempre sexa coa autorización dos vosos tutores legais, podedes ir por ali, informámosvos de todo, pero a partir dos 14 xa estades invitadas e invitados a facer ali voluntariado.
Se ve un adolescente só, que pasaría? Vale, neste caso, nós, en Cruz Vermella do Salnés, non temos este tipo de persoas, pero é verdad que sí que existen o que coñecemos como menores non acompañados, que pois chegan ao noso país sen os seus titores, nin pais, nin nais, entón, evidentemente, quedan nunha situación de desprotección e o noso goberno ten uns centros específicos para estes rapaces que realmente desde ali fan o mesmo que eu fago, o que pasa que, pois, noutros centros. Eu non teño ese perfil, pero é verdad que existe e chaman a ser así, pois un programa para menores non acompañados. Pois moitas grazas, Xiara, por venir ao noso instituto. Grazas a vos por invitarme, encantada de vir calquera outro día. Grazas.